Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información nesta xornada de luns, día 20 do mes de abril, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén, se o desexan, poden seguirnos en internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda ou en rtvcerceda.com. Hoxe llesimos a falar da Feira das Nenas da Silva. Rematou onte pola noite 2 días de festexos donde o tempo acompañou e hoxe empezaremos a ver algunha reportaxe. Falaremos tamén da festa da terceira idade, están a tempo de anotarse, xa abriu o plazo a semana pasada. Recordamos que este venres que ven haberá un contacontos na Silva, saberemos cal, a que hora e donde, así como de unha nova recollida de plástico agrícola donde se poden tamén solicitar este servicio. En este caso, abriu o plazo de renovación de plaza nos cursiños de natación na piscina climatizada e recordamos que o Concello dispón de unha oficina de obtención do rexistro clave. Falaremos da carreira aos 11 das vías, da Poseidón Reis e tamén de limpeza de fincas para previr incendios. A ITV de Turismos estará a principios do mes que ven aquí en Cerceda e como luns que repasaremos os resultados da fin de semana dos nosos equipos. Por último, o tempo para mañán similar ao de hoxe, aínda con aumento de nubosidade. Como decíamos ao principio nos titulares, a Feira das Nenas da Silva rematou onte pola noite con éxito total, sobre todo porque o tempo acompañou, a organización foi moi boa e houbo actividades e eventos durante os 2 días da feira para poder disfrutar, evidentemente todos de varios tipos, pero que ao final estiveron concurridos, con moita xente que se achegou a Silva, non só os de Cerceda, sino de arredores achegáronse ata a Silva. Unha feira que abría o sábado xa a partir das 10 da mañán, coa charanga aos celtas e bombas de Palenque, pero despois xa tamén se poñía a funcionar esa exposición multisectorial con carpa e fora da carpa ao redor da plaza da Feira das Nenas da Silva. Tamén funcionaron ben as pulpeiras e ali foron feitas, ou se foi feita unha escultura de madeira con motosserra que tamén remataba entre as dúas xornadas e quedou exposta aí para que poderan ver o arte feito con motosserra. Tamén durante todo o día, a partir das 11, houbo degustación de freixós elaborados ali mesmo no campo da feira e donde xa a primeira hora xa chegaba a xente para disfrutar delas. En canto á inauguración oficial, tivo lugar sobre a 1:15 da tarde por parte das autoridades, que imos a ver despois a continuación, e despois houbo sesión vermú, os paseos en carruaxes, en poni, lembren que tamén houbo enduro, houbo motocross, ese torneo de xadrez que tamén tivo éxito, así como a actuación da coral de Culleredo, a exhibición de ximnasia rítmica do Colexio da Silva. Multitudinaria foi a verbena nocturna do sábado coa orquesta Panorama, donde evidentemente o ser unha das orquestas máis destacadas, as máis destacadas de o panorama, valga a redundancia, de orquestas en Galicia, encheu a Silva para disfrutar do seu espectáculo. Tamén o DJ Bermúdez con Disco Móvil Impacto estiveron ali o domingo. Houbo a feria a cabalar durante toda a xornada e tamén houbo, como non, a charanga Os Atrevidos, que estiveron animando. Folque Ruada estuvo tamén animando a festa con baile, música, etc. E a degustación gratuita dos bolos preñados que de novo congregou a moita xente para degustalos. Na sesión vermú, Tania Beiras, o seu grupo, tamén estivo con moita xente, e a lección da parella das nenas 2026 con Laura Añón e Fran Gañotas da Televisión de Galicia. Decir que na verbena estivo de novo Tania Beiras e a Orquesta Nueva York. Houbo tira de fogos de artificio e así rematou a Feira das Nenas 2026, donde evidentemente, se o tempo acompaña, todo sae moito mellor. Nos imos a pararnos agora, en este caso, o que foi a inauguración oficial por parte do alcalde Juan Manuel Rodríguez, acompañado das autoridades, e tamén vamos a ver, por exemplo, a degustación xa dos freixós por parte de algúns veciños que ali se achegaron, e non veciños tamén de fora, e durante os próximos días seguiremos vendo máis entrevistas e reportaxes.
as primeiras persoas que tiveron a ben acudir a esta Feira das Nenas edición 2026, que é unha festa que xa se arraigou no noso territorio dende a primeira metade do século XX, moito arredor da figura do cabalo, tamén da posta en valor da gastronomía, e que tiña por costume ser o terceiro domingo de cada mes de abril. O certo é que, dende que pasou a pandemia, e sobre todo amparados nos recordos dos 90, nos recordos particularmente no meu caso da nosa infancia, o que tratamos sempre dende o 2022 é que esta celebración fora a máis e poñela á altura do que históricamente significa para a Silva, en extensión para o Concello de Cerceda. Este ano, humildemente, vamos a intentar que cumpla con todas esas expectativas. A nivel musical, está claro, hoxe teremos aquí a charanga aos celtas, dos que xa estamos disfrutando, as voces veteranas da Coral de Culleredo, a Orquesta Panorama, que iso desde logo pois é algo estelar no cartel que temos na presente edición, e tamén o DJ Bermúdez. Mañá estará a charanga aos atrevidos, folk ruada, as nosas artistas ben coñecidas daqui desta zona, o grupo de Tania Beiras e a Orquesta New York. Haberá tamén presencia de máis dun centenar de xinetes cos seus cabalos, poderase disfrutar da gastronomía, da artesanía, de distintas actividades, das motos, que esta tarde teremos aí probas de enduro ben preto do que van sendo a plaza da Feira das Nenas, aquí da Silva, e tamén mañá da parella con Fran Cañotas e con Laura Añón. Nós o que agardamos é que todo o mundo a disfrute. Creo que a oferta que se está presentando dende aquí é moi variada. Unha festa deste tipo non se fai sin moito apoio institucional, sin moita colaboración, e nese sentido nós poñemos sempre en valor a axuda da Deputación Provincial da Coruña, da Comisión de Festas Espírito Santo, que están sempre aí ao pé do cañón, e tamén dos veciños e dos locais que ao final forman unha parte trascendental na posta en valor deste evento. Sen máis, o que agardamos é que o disfrutedes moitísimo. Agradecerlle tamén ás forzas e corpos de seguridade do Estado a súa colaboración para facer isto posible, aos operarios do Concello de Cerceda. Agardamos que saia todo moi ben e que o gocedes tremendamente. Moitísimas gracias a todos por estar hoxe aquí, e a Feira das Nenas, como ben se demostra no cartel, e agardamos que se demostre durante estes 2 días, vai a máis. Moitas gracias a todos. ¿Probar esta una vez? No, la verdad que no. Así ensalado nunca. Nunca. Bueno, y non comeches moito, ¿no? No, pero bueno, tiene así un saborcito saladito, está muy bueno. Bueno, y ti pensas que xa comeches máis, ¿no? Sí, yo soy de Málaga, de hecho, y buenísimo, me gusta mucho. Esto en Málaga, ¿no lo probaste en Málaga nunca? No, jamás, y muy bueno. Bueno, ¿y es la primera vez que vienes a hacer esto? Sí, también, y por ahora, genial. Que me contedes que tal está iso, porque a ver si vamos comido nós. Está buenísimo. Está buenísimo? Sí, sí. Que concreto? A ver. Eh, Que estades comendo? Un freixo que ten torrijas. Nós tamén na escola fixéramos un traballo sobre os freixós. Sí, para a radio. E chegaches a facelos vos? Pois, sí. Salivos ben? Bueno, o primeiro intento, bueno, saliron máis ou menos, sí. Bueno, ti non estás comendo. No, porque eu xa comín. Podes contar, entón, que tal estaba? Estaba moi boa. Chegaste con unha ou? Sí, unha chega. Sí. Bueno, ides a pasalo ben, ides a estar os 2 días, evidentemente, de festa. Sí, porque temos un mercadillo. Despois Sí. pasades por ali, Agora aquí, por ali. Claro, hai un mercadillo que está na entrada. O mercadillo é para excursión ou que? Sí, para excursión. mesmito. A donde ides? A Portugal. A Braga. A Braga. Sí. Ti aínda non a probaras. Está bo. Mellor col da casa. Mellor que da casa, que non se entere na casa, que dixeches eso. Da igual, non me reño. Non te reñes? No. Bueno, vale, vas a comer unha sola ou? Vou repetir as veces que eu queira. Ainda non provei o ano pasado. Saben ben. Pero que teñen? Teñen touciño, paceta. É unha casa fagos, pero só con aceite por culpa da graxa. Eu non cos comín con panceta hasta hoxe, pero saben ben, Xa, pero usted xa comeu algo entón?
Algo sí, pero saben ben, están bons. Ambos, non hai nada que decir. É principalmente o precio, non? Se pode repetir, incluso. É decir ao alcalde. Non sei. Nós somos daqui de Silva. O sea, que disfrutades da feira das nenas, non? Exacto. Aproveitar. Eu xa disfrutei toda a vida, desde que era noviña. Eu non, que eu viño de Pontevedra, e os de Pontevedra de Lalín, con razón, como se dice, con razón a singuela, que me día un pau, dolle un peso, xa de Carballo, 30 reais. Cambiamos totalmente de tema. Agora nos imos a falar da festa da terceira idade, porque xa sabemos cando vai a ser e tamén que xa abriu o plazo para poder anotarse. É gratuito, pero teñen que anotarse, evidentemente, cumprir os requisitos de ser maior de esa idade, de estar xubilado, ser maior de 65 ou estar xubilado. Decir que vai a ser o 23 do vindeiro mes de maio, sábado 23 de maio na Polideportiva de Limeisa a partir das 2 da tarde. Haberá evidentemente un gran xantar, haberá música e sorpresas. As inscricións poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello, ou se queren, poden facelo por teléfono, marcando 981 68 60 68. Mais temas esta fin de semana, ou mellor dito este venres que ven, hai un contacontos na Silva, na Biblioteca Municipal da Silva, contacontos. Será o conto O Segredo da Biblioteca, a cargo de Trémola Teatro, que será con entrada gratuita o venres que den día 24 a partir das 5 da tarde na Biblioteca Municipal da Silva. Mais temas, falamos de unha nova recollida de plástico agrícola. Están a tempo aqueles que queran este servicio para solicitalo. O próximo martes 28 deste mes de abril, o martes da semana que ven, se vai a facer unha recollida de plástico agrícola por parte do Concello para todas aquelas explotacións agrícolas e gandeiras que os soliciten. O procedimento é o de chamar por teléfono previamente, o teléfono de Medio Ambiente, que é o 881 046 776, ou achegarse á terceira planta do Concello, ás oficinas de Medio Ambiente. Aí deben indicar, tanto no teléfono como se queren na oficina, o lugar e a cantidade de plástico a recoller. Un plástico que debe estar, insistimos, nun lugar que sexa accesible para o camión e cargado da carga con grúa, e debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Tamén decirlles que abriu o plazo para renovar plaza nos cursiños de natación na piscina climatizada de Cerceda. En este caso é para renovar plaza e para manter o día e a hora que xa tiñan nesta temporada. A plaza vai a estar aberta do 4 ao 15 de maio. Do 4 ao 15 de maio abrirá en ese franja de tempo, será cando podan renovar a plaza. Para nova plaza ou cambiar día e hora, o plazo vai a ser do 18 a 29 de maio. E a inscripción para formalizar a plaza será, hai que facelo no rexistro, na planta baixa do Concello, para do día 1 ao día 30 de xuño. Se queren, poden facelo de xeito presencial polas mañáns de 9 a 2 ou pola sede electrónica na web municipal cerceda.org. Pero de momento aínda non abriu o plazo. Pero lembren que para renovar plaza e quedarse cos mesmos horarios, o plazo vai a facerse entre o 4 e o 15 de maio. Para a nova plaza ou cambiar de día e de hora, do 18 ao 29 de maio, e para inscripción despois definitiva, para formalizar xa a plaza que teñan outorgada, será do 1 ao 30 de xuño. De todos os xeitos, seguiremos informando. O Concello de Cerceda dispón de unha oficina de rexistro clave. Todos aqueles que queiran achegarse ao Concello para obter o certificado clave, clave permanente ou clave móvil, pode facelo en Cerceda, na Casa do Concello. Ali, un empregado público se encargará de verificar a entidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil donde chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema. A partir de aí, terán o sistema clave, a identificación clave, que vai a permitir, en este caso, pois, poder interactuar coas diferentes administracións públicas para realizar trámites sin necesidade, por exemplo, dun certificado digital.
Recordamos que aínda están a tempo aqueles que queiran anotarse a carreira Os 11 das Vías, esa carreira solidaria que vai a ser, lembren, o día 9 de maio, sábado 9 de maio. Xa quedan apenas 2 semanas, están a tempo de anotarse. Neste intre xa superan os 200 persoas inscritas e lembren que hai unha carreira de 11 kilómetros, hai unha andaina de 5 kilómetros e carreiras para os máis xóvenes, todos centrados no albergue da antigua estación de tren Queixas Cerceda. Recordar que para inscribirse e para anotarse hai que facelo a través da web carreirasgalegas.com. E tamén está aínda quedan prazas para a carreira de obstáculos Poseidon Race, que vai a ser o 16 de maio e a día de hoxe xa ten 800 inscritos. A Poseidon Race de Cerceda celebra a súa quinta edición e será o sábado 16 de maio. Lembren que hai categorías, en este caso, para poder participar, quedan aínda prazas prácticamente en todas, aínda que donde máis hai será en popular. Hai categoría élite, hai categoría, ademais da élite, a popular, a starter e de parellas. Se queren anotarse e inscribirse, poden facelo, se queren, directamente na web ccnorte.com. Aí poden anotarse. Cambiamos de tema, agora imos a falarlles da, en este caso, limpeza de fincas para prevenir incendios, porque o Concello de Cerceda publicou un bando donde lembran que, segundo a Lei de Prevención de Defensa contra Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias de xestión da biomasa deben realizar os traballos de limpeza antes do 31 de maio. Debe manterse limpas esa franxa de 50 metros ao redor de solo urbano, de núcleo rural ou urbanizable, de edificacións e vivendas illadas, de urbanizacións e parques e de instalacións industriais ou depósitos de residuos. Nesa franxa non poderá existir especies como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou fieitas. Estas medidas son fundamentais para prevenir incendios e tamén para protexer as persoas e as vivendas. E a ITV de Turismo se pode pasar en Cerceda a principios do mes que ven. En concreto, se poden pasar os días 6, 7 e 8 de maio. Nos aparcamentos superiores do Parque Acuático estará unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control para a ITV de Turismo. Si queren, poden pedir cita. Poden facelo de xeito gratuito no teléfono 981 92 80 80 ou se queren a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. En canto aos deportes, repasamos o calendario ou o resultado xa da fin de semana dos nosos equipos de fútbol, comenzando pola primeira categoría Galicia, donde o Queixas xa facía tempo que non perdía, e menos na casa, pois perdeu 0-1. Queixas 0, Bizoño 1, eso foi o resultado xa ao descanso. Chegaron con ese resultado, Queixas tivo as oportunidades suficientes como para empatar, incluso levarse os 3 puntos, pero ao final o único tanto acadado polo Bizoño foi o que subiu o marcador. Queixas 0, Bizoño 1. Na terceira categoría Galicia, os 3 equipos de Cerceda tiveron estes resultados. Atlético Cercedense 2, Coirós 0. Atlético Cercedense sigue aí terceiro na clasificación cos 2 tantos de Chousa e intentando meterse no ascenso. En este caso estaría terceiro con posibilidades de que esa plaza entre en ascenso. En canto ao Rodís, pois gañaba de novo, xa son varios partidos vencidos, 4 consecutivos, Rodís 1, Atlético Sobrado 0, tanto acadado por Óscar. E o San Martiño perdía en Vilasantar. Vilasantar 3, San Martiño 0 xogado pasado venres. No fútbol femenino, victoria aplastante do Atlético Cercedense contra o Resmón en Trazo. Resmón 0, Atlético Cercedense femenino 8. Sigue líder intratable con 2 tantos de Laura, 2 de Ainhoa, outro de Raquel e outros 2 que foron en propia porta. Os xuvenís perderon en Betanzos, Betanzos 2, Atlético Cercedense xuvenil 0. Os cadetes, en este caso, pendentes de xogar a Copa, os infantís, pois tiñan un partido importante e remataron con empate a un tanto, tamén partido e resultado importante, Visantoña 1, Atlético Cercedense
1, co tanto acadado por Luís, empataba o encontro na parte final e fai que o Atlético Cercense se manteña segundo clasificado e o Bisantoña por detrás terceiro. Os alevíns, 11 Caballeros 6, Atlético Cercedense Alevín A1, e Burgo 9, Atlético Cercedense Alevín B2. Os benxamíns, o equipo A, pois perdía ou gañaba en Mera, Marino 1, Marino 1, Atlético Cercedense Benxamín A4. E o B perdía en Bisantoña, Bisantoña 5, Atlético Cercedense Benxamín B1. Os prebenxamíns perdían na Coruña contra Orillamar, Orillamar 2, Atlético Cercedense Prebenxamín 0. E no fútbol de veteranos na segunda división, Sigrás 0, San Martiño 0, outro empate para o San Martiño que sigue líder, e Cerceda 3, Cambre 2, primeira vitoria do Cerceda en toda a temporada, tivo que ser apurada, pero ao final 3 puntos que suma o equipo veterano do Cerceda. E na segunda B de veteranos, Larín 5, Rodís 2. Xa rematamos co tempo. Mañán martes un centro de baixas presións vai a quedar situado entre as Azores e Galicia. Vai a deixar, polo tanto, unha situación meteorolóxica inestable. Mañán teremos ceos con alternancia de nubes e claros. Decir que podría haber chubascos trebuentos e as temperaturas experimentarían un moderado ascenso. Pode ser notable incluso no litoral, especialmente canto máis o norte. O vento comenzará soplando do leste, sendo do sur moderado a partir da tarde. Pois ca suba de temperatura rematamos o informativo. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris e na redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.